Afúndese unha embarcación no porto de Ribeira o que obrigou a activar o plan anticontaminación. Trátase do María Estefanía, un palangreiro que levaba 2 anos e medio amarrado. Esta mañá produciuse un afundimento no porto de Ribeira. Trátase do María Estefanía, un palangreiro de 16,63 metros de eslora que levaba amarrado o peirao máis de 2 anos, xa que estaba esperando para o desguace. Portos de Galicia recibiu aviso ás 7:30 da mañá de hoxe, cando os tripulantes do pesqueiro que estaba situado ao seu carón viron o ocorrido chegar a traballar. A entidade dependente da Consellería do Mar, en colaboración con gardacostas, puxo en marcha o dispositivo de emerxencia para evitar posible contaminación, estendendo as barreiras para conter vertidos. Tamén se recolleron anacos de madeira que se desprenderon do casco do buque. Ata o lugar acudiu o armador e propietario, apuntou que o pesqueiro non estaba abandonado, xa que o visitaba con regularidade. Esta fin de semana foi a velo por última vez e sinalou que estaba en bo estado. Persoal de Portos de Galicia sinalou que ante a presenza abundante de restos de madeiras, as primeiras estimacións indican que o material do casco puido dilatarse polas altas temperaturas registradas os últimos días, o que provocaría o afundimento. O armador xa iniciou as xestións para que o barco sexa reflotado. Portos de Galicia deu tamén o aviso á Policía Local, á Nacional, ao Centro de Coordinación de Salvamento de Fisterra, á Capitanía Marítima e á Protección Civil.